Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, babó, era poeta, doa, doa, cuidaba da bestia, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari xa quedaba na casa, cuidaba de todo, si vas patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. É razoable chamarlles artes a eses trebellos que os mariñeiros inventaron para conseguir coller tantas variedades de peixes, mariscos e moluscos que se agochan nas rías ou nas rochas e nas praias. En Galicia hai xente que non pode vivir sen o mar, que non entendería a súa vida sen ver o mar todos os días. E comer do mar, e traballar no mar, e terlle sempre respeto ao mar. Respeto ao mar e ao traballo dos mariñeiros ou das mariscadoras. Duro, perigoso e sempre enfrontado a unha inmensidade tantas veces hostil. Non compre falar de heroes. As xentes do mar fixeron este esforzo e fano con sinxeleza, cunha discreta dignidade, tan inmensa como o mar do que viven e no que tantas veces morren. Naquel tempo non había onde traballar. O único traballo que había era o mar ou a terra. Non había outra cousa. E min canto valín para tirar un pouquiño do remo e facer algo, levaron ao mar, porque daquela así, nas vilas era o que pasaba, non? Que se o pai era canteiro, o fillo tiña que ser canteiro. Bueno, eu andaba a carga e descarga. O sea que tiña un barco pequeno, un barco que tiña 29 toneladas, era pequeno, un barco de madeira. Home, pois nós empezamos a ir, eu empecé a ir con 12 anos ao mar, e a minha irmán con 11. Antes ali había moitos bolicheiros. O boliche que iban, collían luras, que collían xurelos, chinchos, pequenos. Que iso tiña que haber marea para ir ao boliche. Como tiñan que tirar en seco polas cordas. Pesca do xeito é unha rede que vai no aire. Non é arrastre como as outras artes. Eran pesas da sardiña, que se collía a sardiña. E despois de que se collía a sardiña, tiñanos os palancres, e íbanos por un cos palancres a alargar ao congrio. O palangre do fondo é o que se pesca ao congre. Ese é o firme, o fondo de todo. Despois hai outros palangres, por exemplo, ao canto, ou a merluza. Vai en arcos o palangre. Leva unha pedra, unha bola, unha pedra, unha bola. Así o palangre todo. Vai en arcos, claro. Despois hai o palangre de deriva, que se larga pela meta. Largas ao aire e o palangre vai suelto, ao deriva. Probablemente viñeran rotas. Entonces había unhas señoras que se dedicaban a coser esas redes. E no pueblo había cantidad de mulleres que vivían deso, Cantidad de mulleres que vivían de ataren para fora, que non tiñan, elas non tiñan máis que iso, que sabían atar, era nas redes. Mellor cobraban unha peseta por día, e había que, se eran os amos que tiveran, ainda lle daban a comida, pero non se ganaba nada. Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Como suele dicirse, aí termina a historia deste famoso pescado que por non haber aceite houve como lo asado. Bueno, el pescado en aquellos tiempos era barato. La sardina abundaba. Abundaba todo. Hasta el marisco abundaba. Moito peixe se vendía. Moito peixe, porque había regateiras que collían as vasías á cabeza e acababan unha de vender polas aldeas e volvían outra vez. Levaban a xuva, levaban sardiñas, pescado do que truxeran. Levaban fanecas, levaban lorchas. Sí, de todo. Sí. Levaban tamén de coser, xurelos, tamén. E tranchos, que levamos unha temporada sin eles, en Rianxo.
Non sei que pasou con eles. Ahora parece que acabaron os tranchos. Por Conjo, y supongo que sería por San Lorenzo y por Sar y por los afueras, había unas pescantinas que venían con unas cestas y traían berberechos, traían pescado en general. Pescado máis ben de pequeno, non sabes, porque non había os barcos que hai hoxe que van afora, traen eses pescados tan bons, de casualidade podían coller un congrio ou... Comíamos sardiñas, comíamos caballas, comíamos algún pulpo que nos vendía así algún mariñeiro de Palmeira. O bacallau, o típico pola noite boa. O bacallau estaba moi rico porque era de importación. Era unha cousa... Era a comida dos pobres. E sempre había, ainda me acordo eu, que ali na cociña había nunha viga colgada unha folla de progrón enorme de bacallau. Entón, iba ese cuchillo, así como estaba desalado, con pan ou con cebolas, xa estaba, xa se comía. Se era a sardiña así fresca como viña, comíase frita. Se querías, lañábanas, sacabanlle a espiña e metíanselle sal e jardábalas aí con sal. E despois comía la caldeirada. Doa, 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 doa. O marisco era desconocido. Dios me libre que naqueles tempos lle botaran a unhas señoras destas que aínda hoxe hai, que hoxe comen, pero daquela non comían, que lle botaran o boi, ou que lle botaran unhas cigalas, ou que lle botaran uns langostinos. Eso, nada. Marisco. O marisco non comía ninguén. Comíamos berberechos porque íbamos a eles, á playa. Berberechos, ameixas, pixillóns, lingueiróns. Eu tiño collido moito deso, moito deso. Moito tiño collido na praia. E cando a marea baixaba, os cangrexos a veces descuidábanse, e ainda que podían correr moi ben pola praia, quedaban en pozas. E ali era onde os pescábamos nós. Pero moitísimas veces xa estaban tan fartucos de eso que os collían porque os labradores necesitábanos, se eran pequeniños e non lles servían para comer e tal, e había tanta abundancia, collían cestos e depois vendían aos labradores que lles servían de abono. Non había como hoxe percebeiros, porque non había quen comprase. E os berberechos, que era o pan dos pobres, existían por todas partes. Dalle, eses están mantidos de berberechos. Pero como é posible? Fíxese usted que 40 anos despois ainda na mente da xente mantiñas aquilo. Como comían berberechos, tiñan menos forza que os da aldea que comían carne de porco, brou e caldo. Doa, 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 doa. Aldea Mara xa quedaba na casa, cuidaba de todos, iba as patacas. Doa, doa, doa. Había un señor que chamaba no Pilotiño, iba hasta o mar da Barca, hasta a Barca, moitas veces tuveron que ir buscar, porque no, era pequeniño, el, con o remo colgaba a chaqueta, entón xa sabía que había que ir buscar ao Pilotiño. Fomos ao mar, con alma blanca, chegamos ao mar, un temporal de 1000 demonios. Fomos dúas chalanas nun berquiño
que eu andaba nel. Fui o patrón a masa nun rapaz. E fomos pescar o Badexo. E nos dounos un castañazo de mar, el limpiounos toda a cristalería do puente, toda. Levou todos os cristales, todas as portas e todo levou, arrancou o castañazo que nos dou. Quedamos sin gobierno. Resulta que ven un chubasco, unha nube negra por aquí polo norte, que poñía medo, xa. E que hai unhas gotas gordas de agua. Os mariñeiros, cando vai mal tempo, hai vento do sur, vai se corren peligro, Pero ven un golpe de mar tan grande, dous barcos, non sei como fixo, o barco quedou, non sei se non quedou que arriba. Nós que salimos do puente para fora, eu quedei agarrado a unha barandilla, sin sentido, cando quedei solo. E claro, ao ir a Jerez, co temporal, pasou por riba dun baixo, un seco que rompía o mar moito. E ao pasar, quixo encender o motor, e apagouse o motor. Xa non houve remedio, foron a costa. Eu cando vin en sí, despois, cando non vin ao compañeiro que lle quería moito, Al pasar la barca le dije al barquero que las niñas guapas no tienen dinero. Yo no soy bonita ni lo quiero ser. Arriba la cuerda, 1, 2 y 3. Doa, doa,